Éxito total no quinto trofeo de atletismo Barbanza, o evento disputouse na pobre do Caramiñal cun gran número de participantes e cun gran nivel mostrado por todos eles. A pobre do Caramiñal sumou este ben respasado un novo evento ao seu calendario deportivo, foi o quinto trofeo de atletismo Barbanza, que se disputou no estadio municipal da Alta. A cita reuniu as probas de triplo salto mixto nas categorías de sub-16 e superiores, lanzamento de peso na categoría absoluta feminina, xabelina en absoluto mixto e carreiras de metros lisos en distintas distancias desde a categoría sub-8 ata absoluta. A prova foi organizada pola Concellería de Deportes e a Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza. Os premios consistiron en medallas e trofeos que foron repartidos entre os gañadores que mostraron un gran nivel en todas as categorías e disciplinas.